Sí. Grazas, Ana. Grazas, Ana, pola presentación, grazas, Ana e Luz, admiradas colegas, por convidarme, bueno, por serdes tan insensatas de convidarme a esta xornada, coa que realmente levo gozado moitísimo. Teño que dicir, antes de empezar, que efectivamente neste nomenclator estaba Barbantes que pertence a Cenlle, e que son varias as cousas que me unen aquí ao meu predecesor neste posto, porque efectivamente moito do que vou dicir ten moitísima relación co que te acabas de dicir, ou prometer que tes escrito, e me parece de verdade moi interesante. Teño moitas ganas de ler, de feito, o que tes aí. Bueno, eu precisamente, si, veño falar, collín esta preciosa cita da Odisea, creo que moi reveladora, que nos fala efectivamente da importancia do nome desde o mundo antigo. Vou tratar logo algo que ten que ver efectivamente, porque senón, ademais, Ana me mataría, coa crónica troiana, pero que ten que ver tamén, como digo, co valor que desde prácticamente as súas orixes, no que poderíamos chamar uns certos albores da crítica textual, a importancia do nome neste modo de saber. Antes diso, con todo, teño que facer un pequeno apunte sobre a cuestión da materia troiana. Precisamente, a materia de Troia constitúe unha das grandes tramas das bases narrativas da Idade Media, non só na Europa occidental, senón tamén en Bizancio, algo que tende a ser ignorado, é dicir, na parte grega do que outrora fora o Imperio Romano. Basicamente, con todo, non podemos desvincular a orixe nun e doutro lado do imperio destas lendas na chamada Grecia arcaica, e tamén do feito de que estas abrollan na forma de creacións en hexámetros nos poemas atribuídos a Homero, a Ilíada e a Odisea, pero tamén nos perdidos do chamado ciclo épico. Unha das peculiaridades, precisamente, que nos sorprende aos filólogos no noso traballo é a posibilidade de ver aparecer unha testemunha, sexa estritamente material, sexa temática ou mitolóxica, que, malia a súa modernidade en termos cronolóxicos, deixa, porén, pegada dun estrato antigo da transmisión. Iso acontece no caso do chamado ciclo épico, que ven sendo un conxunto de composicións épicas que parecen encher os ocos deixados polo moi concreto relato dos poemas homéricos, tanto polo principio como polo final. Todos sabemos que a Ilíada, en definitiva, trata dun momento, a pesar de que son 24 extensísimos cantos, é un momento moi concreto da guerra. E a Odisea é unha viaxe moi concreta tamén. Así que temas como o xuízo de París ou a mesma caída de Troia e, alén diso, o retorno dos heróis aos fogares ou a súa viaxe tamén na procura dun novo destino reaparecen en testemunhas moi posteriores, en textos escritos probablemente en grego, pero só conservados en latín, que na súa brevidade pretenden ofrecer ao lector un resumo completo dos acontecementos relacionados coa Guerra de Troia. Así sucede coas famosas noveliñas de Dares Frixio e Dictis de Creta, que máis ou menos podemos datar alrededor do século VI da nosa era, e tamén nunha menos coñecida, pero moi importante noveliña chamada Excidium Troiae, que máis ou menos tamén se pode datar na mesma época. Para os estudosos das letras galegas, todo é máis recoñecible se aludimos á crónica troiana, a magna empresa de versión e prosificación do poema composto no século XII en romance francés por Benoît de Saint-Maur, a partir das obras latinas tardías antes referidas, ás que se engaden textos de moi diversa procedencia, no afán tanto medievo de completar o máis posible.
Por exemplo, sabemos que tanto Benoit engade como despois os diferentes textos que parten en definitiva de Benoit van metendo tamén curiosidades que se cadra non están no modelo que toman como orixe. En calquera caso, as relacións entre estas historias de Troia é complexa, grandes estudosos intentaron deslindalas, desde xa o mítico ensaio das lendas troianas na península de García Solalinde ata a obra máis consolidada de Lorenzo, a de Casa Rigal, cofundador, sobre todo, gran alma de Troiana Alexandrina, e despois coas aportacións tamén de Claudia d'Ambruoso, que editou de novo a crónica de Alfonso Onceno, e así como Ricardo Pichel, que será probablemente quen agora estea máis metido nestes asuntos. Con todo, vayamos xa aos nomes. Se comecei o relato partindo do Homero e da épica arcaica, foi para definir desde os inicios o ámbito no que debemos encadrar as cuestións relativas á onomástica literaria na crónica troiana. Os filólogos decimonónicos, case todos formados no espectro educativo xermánico, recoñeceron a locuacidade dos nomes propios homéricos e adicaron estudos a elucidar a súa natureza e sentido. Pero, en realidade, non deixaron de facer o que, a partir de outro tipo de bases epistemolóxicas, levaron adiante desde as súas orixes os primeiros comentaristas homéricos. A elucidación do nome, o dos heroes e o dos deuses, e a súa forza preséntasenos como un dos motores da exéxese homérica xa cando menos no século VI a.C. Nunha tradición tan ininterrompida como habitualmente silenciada ou mesmo menosprezada, a análise do valor do nome e do seu poder vertebra a lectura e a interpretación dos textos, mesmo desde a época previa á súa representación por escrito. Vémola abollar na superficie das bravas augas de outras correntes hexemónicas, baixo algunhas das palabras de Platón no seu diálogo Cratilo, ou moito tempo máis tarde na aparente ortodoxia do bispo Isidoro de Sevilla, considerado por algúns un barrón cristián. E de Isidoro, por máis achegado aos tempos e á mentalidade do autor da crónica troiana, de quen tomo o concepto de etimoloxía como coñecemento da vis verbi, algo así como a forza da palabra. Di Isidoro nas súas etimoloxías, xusto no primeiro libro. A etimoloxía é a orixe das palabras, cando se deduce a forza do verbo ou do nome por medio da interpretación. Aristóteles chamouna símbolon, Cicerón adnotatio, porque a marca das cousas fai os nomes e os verbos, como, por exemplo, flumen, o río, como medrou, a base de fluir, chámase así a partir de fluo. O seu coñecemento adoita ser moi necesario na súa interpretación, xa que cando vexas de onde naceu un nome, axiña entenderás a súa forza, pois cando coñeces a etimoloxía, a análise de calquera cousa é máis clara. Malia o controvertido da pasaxe, aquí estou tamén con Vieito, a interpretación e a traducción disto foi, houbas de todo tipo. Creo que hai algunha idea indiscutible con respecto ao papel do coñecemento da esencia da palabra no coñecemento do universo real que transmite Isidoro. Malia que as fontes directas que manexa o bispo sevillano para a súa definición sexan Cicerón e Boecio, sempre aletexa detrás da súa visión do mundo a máis complexa e misteriosa expresada por Varrón, na que se fai visible o fondo e case sacral significado que o emprego da etimoloxía posuía no mundo antigo. Varrón fálanos de 4 tipos de verborum origines, o máis baixo ou popular, case intuitivo e aplicable a palabras compostas. O segundo, propio dos gramáticos que estudan as creacións léxicas dos poetas, e o terceiro e cuarto. O terceiro chanzo, o que chegou á filosofía subindo e comezou a abrir as cousas para que estivesen no uso común, como por que se dicía oppidum, vila, vicus, poboado ou vía, camiño. E o cuarto, onde está o santuario e os misterios do sacerdote. Se non chegou alí, onde o coñecemento, con todo tentarei obter algunha conxectura, cousa que tamén no que se refire á nosa saúde, ás veces fai o médico cando estamos enfermos, diría a meirande parte das veces. Sí. Unimos logo dúas cuestións primordiais que vimos de presentar dun xeito panorámico, a materia de Troia e a procura do sentido dos nomes como xeito de interpretación da natureza e do mundo. Nese sentido, malia que os poemas que cantan a destrucción da cidade de Troia
desde as súas máis remotas orixes, non son aparentemente cosmogonías, a interpretación que se fai dos nomes remata por conferirlles ese carácter. Moi gráfico é un comentario, ata ben pouco inédito, presente nun manuscrito de Turín de finais do século VIII, que transmite un texto de difícil datación e orixe. Este é o folio do manuscrito, onde está o texto. Pero que poderíamos situar o texto como tal entre os séculos VI e VIII e incluso preguntarnos se podería ter sido composto na Península Ibérica. Trátase dun comentario ao texto que antes presentei, a noveliña titulada Excidium Troie, diante da cal vai no manuscrito. Nel ofrécese unha clave de lectura e interpretación do texto que segue a partir dos nomes propios que nel aparecen. O comentarista escolle os parágrafos iniciais para mostrar cal é o xeito do comentario e anima o lector a aplicar este método ao resto do texto. Un dos exemplos que tomo é o seguinte. Pois que significa a cidade de Venus, é dicir, Troia, que ela ama e na que garda o poder da súa forza, senón a atracción dos praceres e da voracidade, xa que todo desexo apetece os praceres e colle as súas enerxías dunha excesiva voracidade. Pois para que entendas máis facilmente isto, a palabra grega Troia dice en latín manduca, come. A correcta interpretación desta pasaxe baséase na idea de que se analiza o significado do topónimo Troia. Concíbese como unha palabra grega que se traduce ao latín co verbo en imperativo manducare, comer. Semellante etimoloxía do topónimo é novidosa e imposible de atopar en ningures, pero creo poder entender a súa orixe. O verbo grego para expresar o acto de xantar é fago, verbo, por así dicir, deficitario, que é suplido en algúns tempos polo sinónimo trogo. A palatalización desa oclusiva sonora intervocálica conseguiría dar unha homofonía á palabra Troie, nome da cidade, e verbo que expresa o acto de comer. Dita homofonía propicia o achegamento do sentido e axuda a crear a explicación que radica na identificación de Troia coa cidade dos praceres, a de Afrodita ou Venus, a cidade do frívolo Paris, xuíz causante da disputa entre as deusas que encarnan, cando menos neste texto, distintas cualidades morais. A máxima de Walter Burkert, conforme a cal a alegoría é un relato etimoloxizado e a etimoloxía, a alegoría dunha palabra individualizada, faise felizmente obvio neste pequeno comentario á materia de Troia. Se xa damos un salto no tempo, a onomástica da materia da crónica troiana, neste caso xa do texto galego medieval, foi estudada por Ramón Lorenzo nun artigo publicado na revista Troiana Alexandrina, adicado en xeral aos nomes de personaxes na prosa galega medieval. Malia que neste traballo deixa para último lugar a análise dos nomes da crónica troiana e o propio estudoso declara que o asunto merece meirande demora e afondamento, Lorenzo establece algúns principios fulcrais para o estudo deste tema. Os nomes da crónica troiana galega son inestables e os nomes derivan en última instancia do orixinal francés de Benoit por mediación da crónica troiana de Alfonso XI, o texto castelán. Non podemos esquecer que, á súa vez, a traducción castelá mandada facer polo devandito monarca contra 1350 semella ter como base un texto en galego ou portugués, de xeito que, a partir da onomástica do francés medieval, con orixes últimas nos nomes adaptados ao latín por dares e dictis dos heroes e deuses da épica grega, os nomes levan pasado por varios procesos de adaptación a distintas linguas romances. Cando digo que os nomes son inestables, refírome ás inconsistencias que estes presentan, ás veces dentro da mesma liña do manuscrito, en canto á súa forma, como exemplifica amplamente Lorenzo, e deixo aquí este texto. A alternancia vocálica ou desenvolvemento de determinados grupos. Entón, temos todos estes, Aquiles, ou tamén con doble L, ou Aquiles, Equiles, e todo isto pode estar, como digo, nunha mesma liña. De novo, enlazando co que comentaba Bieito, precisamente, por unha parte, esta mutabilidade na forma é a que permite practicar con suceso a ciencia da etimoloxía e relacionar persoas e lugares nun afán xa antigo, pero especialmente vivo no medievo, por vincular topónimos con antropónimos, o que se traduce históricamente en dar un epónimo aos lugares, sexan estes vilas, cidades ou mosteiros.
Adianto tamén que unha das consecuencias non desprezables que tira Lorenzo do seu estudo é algunha posible nova proba da relación entre linguas e versións da crónica troiana. Por exemplo, unha mostra inequívoca de Lorenzo, de que o texto castelán é unha traducción do galego ou portugués e non directamente do francés, témola no nome dun personaxe. No román francés aparece Fortis Lipros, que está no texto galego como o prol fortes, pero que na crónica troiana e castelá pasa un enigmático o prol fortis. Evidentemente, iso non o entendeu. Semella a estas alturas un tópico falar da relación establecida entre vilas e lugares de Galicia e heróis gregos. Estamos en Pontevedra, ademais. É dicir, entre os nostoi ou lendas de retorno dos heróis, normalmente vinculados, como non, á Guerra de Troia e o seu desenlace e a xeografía galega. Moitas destas lendas presupoñen unha orixe tan antiga que dificilmente se podería negar a posibilidade de que teñen como base unha verdadeira presenza de mariñeiros gregos nestas latitudes. Pero non é o meu propósito discutir o trasfondo histórico dos relatos. Interésame a súa vertente literaria e lingüística en meirande medida. Unha certa abundancia de lendas que poñen en relación retornos de heróis da Guerra de Troia a lugares da Galaequia recoñecibles en autores como Silio Itálico ou Xustino podería estar relacionada coa xeografía galega e a súa condición de extremo último, de occidente, de paraxes que se debruzan no océano, lugares relacionados coa morte, en suma. Un dos grandes indoeuropeístas dos últimos tempos, Jürgen Untermann, chama a atención sobre a meirande vinculación de personaxes errantes como Heracles ou Odiseo co Mediterráneo, mentres que os heróis que son ligados ao Atlántico son Anfíloco, Teucro ou Tideo. Malia que se ten abordado e tratado dun xeito moi rigoroso e interesante o tema da eponimia greco-troiana dos topónimos galegos, non ven de estudarse con meirande afán o motivo da presenza desas figuras concretas, alén dos axustes onomásticos ou toponímicos que propicien o parentesco etimolóxico. O caso de Teucro é especialmente singular, dado que a súa presenza en Galicia non ven a priori dada pola existencia dun topónimo ou dun xentilicio que favoreza a súa vinculación onomástica con ningún punto concreto da terra, menos aínda con Pontevedra. A noticia que máis claramente se refire aos galaequidas transmitidas por Xustino, a dos nostos ou viaxe de regreso de Teucro, desde a Guerra de Troia ata o solar dos Galaequi, dos que se presenta como fundador, aínda recollida por Isidoro de Sevilla nas súas etimoloxías, implica un heroe singular. Deixo o texto de Xustino como testemunha. Este Teucro, despois de finalizar a Guerra de Troia, odioso aos ollos do seu pai Telamonio pola morte do irmán Áyax, ao non ser acollido no seu reino, avanzou a Chipre e ali fundou Salamina, polo nome da súa antiga patria. E que de aí, ao recibir a nova da morte do pai, dirixiuse de novo á patria, pero ao impedir a entrada de Eurísace, fillo de Áyax, empurrado ás costas de Hispania, ocupou uns lugares onde agora está Cartago Nova, que de aí pasou a Galaequia e que asentándose deu nome ao pobo. Pero unha parte da Galaequia chámanse Anfílocos. Xustino é un autor do século III da nosa era que resume unha historia anterior, a de Trogo Pompeyo, que é do século I. Aquí hai que aclarar un par de cuestións. Por unha banda, o certo é que o de Teucro non é un nostos, se entendemos que este concepto implica a idea de regreso ao lugar de partida, como aconteceu no caso de Ulises cando regresou a Ítaca. O caso de Teucro sería máis análogo ao de Eneas, en relación ao lugar onde máis tarde se edificará Roma. Ningún dos dous heróis procede do lugar no que remata por asentarse, senón que ese establecemento obedece ao designio divino ou á casualidade. Difire de Eneas Teucro, sen embargo, polo seu bando de procedencia, xa que Teucro loita cos gregos. Teucro, e permítaseme a digresión, é con todo un personaxe problemático, tal como deixa ver a lenda mesmo na versión de Xustino, un destes seres condenados a unha sorte de navegación perpetua, maldito polo pai, expulsado en suma ata os confíns últimos da terra. Como sinala unha das estudosas da súa figura, Teucro é un bastardo, medio irmán de Áyax Telamonio, o guerreiro suicida. Áyax é o guerreiro suicida. Un arqueiro
o cal implica tamén, digamos, ser un guerreiro secundario, non? Que loita sempre en dualidade co irmán, protexido polo enorme escudo deste. Cando morre traxicamente, non só o pai, senón o conxunto dos guerreiros fan caer sobre el o peso da responsabilidade e da culpa por non ter protexido o irmán. Ademais de por Sófocles na súa traxedia Áyax, Teucro é presentado na Helena de Eurípides cun papel que nos pode interesar. Despois da morte do irmán Áyax e da expulsión de Salamina polo pai Telamón, tal e como conta Xustino, aí coinciden, quen o responsabiliza desa morte, Teucro procura un oráculo en Exipto para saber por onde ten que continuar navegando e onde poderá finalmente asentarse. Como sinala a súa meirande estudosa, Ebot, ese lugar de Exipto é un punto misterioso de transición entre mundos, un punto onde o pasado pode ser volver vivido e, en certo sentido, transformado. Teucro está facendo unha transición entre mundos e reescribindo o seu pasado. Tamén é certo que Teucro non chega a consultar o oráculo de Teónoe, que, de xeito que na traxedia de Eurípides, este personaxe remata dun xeito ambiguo. Pero creo que é especialmente significativa a idea de que este tipo de heróis pase por puntos de transición e por lugares de salvación, mesmo se estes son sucesivos, como pode ser o caso de Odiseo, e da súa constante parada en illas e saída delas. Certas interpretacións, xa que estamos en etimoloxías, da palabra nostos, regreso ou retorno en grego, rematan por vincular o termo e a experiencia non tanto a unha navegación real, canto a unha sorte de alegoría da fuxida da morte e da continua persecución da viaxe do sol, sempre cara ao occidente. Por paradoxal que poida semellar, o lugar no que aparentemente morre o sol non é outra cousa que a porta pola que este sol entra a agocharse para renacer pouco máis tarde co eterno ciclo da luz. Pero quizáis o comentario máis obvio, máis prosaico, que se pode facer a esta lenda é que a relación eponímica de Teucro con Galicia non aparece por ningures. O misterioso genti nomen de Dise, que do texto latino deu a ese pobo nome, non nos aclara moito. De que gens fala? De que nome? Hai por algures uns teucri. Tanto é así que mesmo Isidoro de Sevilla, quen reproduce ao pé da letra o texto de Xustino, ten que engadir a seguinte explicación: ex loco genti nomen de Dise. É dicir, deu nome ao pobo a partir do nome do lugar, porque el mesmo se decata que non hai vinculación. Como previamente Isidoro fala dos Galaequi, entendemos que tal é o nome do pobo dado por Teucro a partir do lugar, Galaequia, relacionado a súa vez coa brancura da pel dos seus habitantes, a partir do xogo con gala, leite en grego. E coa súa intelixencia arteira, ollo, propia dos gregos dos que proceden, un de naturali ingenio calent, di Isidoro. Calent é como facer callo, é ser arteiro. E como tamén a outra forma de escribirse Galaequia era Calaequia, estou convencida de que hai un xogo entre Calaequia e calent. É plausible que as noticias de Xustino, logo tomadas por Isidoro, teñan relación co que conta Estrabón, que, malia ser un xeógrafo do século I da nosa era, que nunca estivo na Península Ibérica, si cita como fonte a Asclepíades de Mirlea, tal vez un par de séculos anterior, e que foi mestre de gramática na Turditania, e que di que entre os Calaicoi había algúns dos que guerrearon con Teucro e que había ali unhas cidades, unha chamada Hélenes e outra Anfílocoi, porque Anfíloco morreu ali e os que estaban con el vagaron ata rexións do interior. Bueno, isto fixo despois relacionar os Anfílocoi con Ourense, que non ia ser menos en todo isto, e acabou dando nesta relación de Teucro con Pontevedra. Bueno, sáltome un pouco do que tiña, porque senón tampouco chego. Voume centrar noutra cuestión. Maleo dito sobre que Odiseo está máis ligado ao Mediterráneo, falando de Nostoi, con todo, na Idade Media proliferou a lenda xa antiga, é dicir, xa de textos da antigüidade, que vinculou a fundación de Lisboa coa figura de Ulises, é dicir, co heroe Odiseo na adaptación latina do seu nome, xa que esa é a que fai posible a relación entre o topónimo Olisipo, coa variante Ulisipo e Ulises. Todo isto xa procede, está polo menos na coreografía de Pomponio Mela, un xeógrafo do século I,
e sigue sendo unha noticia moi continuada. Con todas as salvedades que derivan de traballar con edicións, vese que, por exemplo, Solino nin sequera se molesta en evidenciar mediante unha grafía que favoreza a relación de parentesco etimolóxica a propia relación fundacional, co cal débese saber que eso era unha noticia realmente divulgada e coñecida. A relación entre a xeografía occidental e as lendas do ciclo épico é palpable nun exemplo que eu mesma estudei hai xa bastante tempo. Trátase da lenda relativa á infancia de Aquiles, segundo a cal a nai Tetis, sabedoira do destino que agardaba seu fillo de ir este á guerra de Troia, decidiu agochalo nun lugar recóndito. Nas lendas orixinais, e segundo queda reflectido en Excidium Troie e na Aquileida de Estacio, por exemplo, o que chamarían, que contan estas chamadas precuelas da Guerra de Troia, Tetis opta por levar o fillo onde o rei Licomedes, na illa de Esciros, esta é unha illa que está no Mediterráneo. Ali vivirá o rapaz entre as fillas dese rei, dunha das cales, Deidamía, namora, e da que nacerá o fillo Neoptólemo, ou Pirro, o rubio, respondendo ao nome que tivo Aquiles, vestido a si mesmo de muller mentras viviu no palacio, sendo ali Pirra, a rubia. Conta tamén a lenda que o guerreiro foi descoberto por Ulises, Odiseo e Diomedes, enviados na súa procura mediante a treta de facerse pasar por mercaderes que ofrecían avalorios e instrumentos de labor femininos, fíos, rocas, teares, entre as fillas do rei, pero que chegaron a coller de entre as súas pertenzas unhas armas ante as que Aquiles non se puido resistir, revelando así a todos a súa verdadeira condición de varón. A lenda, probablemente un relato de iniciación na que a condición ambigua sexual do heroe nun estado de latencia, propia da adolescencia, aflora decantándose a masculinidade ante o estímulo das armas e dos compañeiros guerreiros, forma parte tamén da crónica troiana, que a reinterpreta dun xeito curioso. No capítulo 376, a crónica, seguindo nisto fielmente a versión castelá de Alfonso XI, di así: en esta parte diso conto que un rei houbo en Portugal que houbo nome Licomedes e unha súa filla que había nome Daidama. Esta dona era abadesa dun mosteiro que había nome Axelas. E fui madre de Aprilus, as variantes son tantas que era Aquiles, e dicervos sei por cual ventura. Bueno, e conta como, efectivamente, Aquiles foi levado ali e se disfrazou de muller, pero namoraron eles e tivo fillo. E cando despois veu Ulisas por Aquiles e levou daquel lugar, mostrou ao rei Licomedes todo este feito como era. Xa nun texto anterior, a General Historia de Alfonso X, falábase do desexo de Tetis de levar o seu fillo lonxe de todo o rumor de guerra e, en concreto, de muchas tierras de que ella cuidó, falló por más alongada e más encubierta e segura el Algarve del occidente de Europa, que es el reino de Portugal, el su Algarve. Isto xa é redundante porque Algarve en sí mesmo occidente. De algún xeito, a idea de que Tetis debe agochar o seu fillo no Algarve, é dicir, no occidente, vaise desenvolvendo paralela á de que a deusa escolle un mosteiro de monxas, elemento que, ademais de estar presente tamén na General Historia, aparece noutro texto castelán do século XIII, o libro de Alexandre. A combinación de ambos elementos, máis a concreción do nome do mosteiro no que Aquiles morará, é froito das versións peninsulares do Román de Troyes, é dicir, da crónica troiana de Alfonso XI e da súa versión galega. Novamente, ademais, poderemos ver nesta noticia unha pista para soster a sospeita de Ramón Lorenzo da existencia dunha versión previa a castelán de Alfonso XI desta historia, versión probablemente, como xa dixen varias veces, composta en galego ou en portugués. Iso débese a que o mosteiro escollido é o de Axelas, segundo di o texto, que corresponde ao mosteiro realmente existente en Lisboa, o de Xelas. A etimoloxía científica deste topónimo no que se asentou o mosteiro podería ter relación con Planelas, é dicir, o lugar Chan, do que tamén veñen topónimos como Xa, Xana, Xanelas. Pero é tamén certo que na documentación medieval o mosteiro aparece baixo a forma de Axelas, Axallas, Daxelas, propiciatoria da relación eponímica co nome do heroe. Por outra banda, o mosteiro, hoxe desaparecido, semella ter unha historia controvertida e complexa, xa que eruditos do século XVII portugués aseguraban que tiña un pasado remoto mesmo como templo de vestais.
Non descarto que o coñecemento demostrado por parte de algúns destes estudosos do 1600 da lenda que relaciona o mosteiro co heroe mítico fose a causante da asunción da remota antigüidade do lugar de Xelas e da súa condición como templo de vestais. Pero é certo tamén que o mosteiro pode ter unha notable e antiga historia, a xulgar por restos arqueolóxicos que mostran mesmo capiteis visigóticos procedentes del. A súa historia oficial é que, cando menos, en 1192, foi aludido nun documento da man de Don Sancho, fillo de Afonso Enríquez, quen se dirixe aos fratribus Santi Felicis de Axelis, o que levou a supoñer que fora ocupado por irmáns da Orde de San Xoán de Xerusalén, de onde pasaría a mans de dominicas. Pero un sector da crítica prefire pensar que o convento foi dúplice nesa época e de aí sería ocupado só por agostiñas. En calquera caso, era un mosteiro importante que presumía de posuir as reliquias de San Félix, de San Adrián e de Santa Natalia. O xogo etimolóxico, segundo o que Aquiles é atopado en Aquelas, tras identificar a situación deste mosteiro feminino no Occidente e vincular con ese lugar a ubicación do reino de Licomedes, no que este rei vivía coas fillas, non debe aparecérsenos como un recurso meramente lúdico, nin tampouco como unha manifestación do modo de facer medieval. Considerando este tipo de accións como parte dun xeito de pensar, de concibir a forza dos nomes como vehículos para o coñecemento das cousas e de aplicalos ao estudo e interpretación dos textos antigos, créanse as condicións para que, cando se xeran novos textos, estes poidan actuar baixo análogos principios. O poder da etimoloxía dos nomes dos heroes e das cidades míticas aflora neste lugar de Europa tantos séculos máis tarde, de ser utilizado por primeira vez en relación con textos arcaicos, que levan, porén, a semente dos nosos textos medievais. E poño como ilustración última un sarcófago do século III, que este Aquiles en Esciros, recoñecido, polo tanto, por Ulises e compañía, e chamou a atención sobre o feito de que se trate dun sepulcro, porque, efectivamente, se a lenda é unha lenda de transición, moi probablemente, da adolescencia, todas estas lendas de transición tamén se relacionan en sí mesmas coa transición máxima, que é a transición a outra vida, e por iso me parece notable que sexa un motivo dun sepulcro. E pola miña banda non teño máis que dicir.